Bueno, pasamos ao produto viño. Temos con nos a Juan Manuel Casares Gándara, presidente do Consello Regulador do Ribeiro. Xa lle deixo o seu tempo. Moitas gracias, Juan. Bueno, moitas gracias, Eugenia. A verdade é que me vou cortar un pouco, porque compartindo mesa con Eugenia, aínda que traballa máis noutra denominación de orixen, temo meter a pata cando falamos de viño cos meus coñecementos, algúns adquiridos, pero nunca tan importantes como o dela. Bueno, en principio, a min que me gusta ser unha persoa bastante reivindicativa, así me ten ido, quixera facer unhas reflexións iniciais, posto que teño que sair correndo, que teño unha cousa na Evega dentro dun rato. O primeiro, por suposto, quero felicitar o Enorde por esta iniciativa de, como ben di sempre Rosendo, cooperación, que ademais para min ten unha significación especial, como por as miñas conviccións, posto que recupera unha das grandes potencias de Galicia, que é xunguir a Galicia de sempre, a Galicia de seu, máis a Galicia portuguesa, e que sempre defendo que é a gran potencia do occidente da Unión Europea. Segundo, entendo que desta mesa hai que sacar unha serie de conclusións, e máis alá das que saquemos como colectivos de calidade, entendo que ten que ficar patente, dende o meu punto de vista, que Ourense, de alguma maneira, ten que deixar de ser a cincenta de Galicia, e que precisa un maior apoio, acaba de dicirlo o compañero da Castaña. Só podemos fixar poboación o noso rural se hai actividades que permitan que a xente viva, porque a xente non vive só do aire, non só vive da calidade do aire, vive dunha actividade económica e duns servicios básicos completos. Por iso creo que tanto o goberno autonómico como o goberno central deberán de equilibrar un pouco máis de alguma maneira esa balanza respecto a outras zonas dos territorios. En terceiro lugar, creo que nesta xornada ficará patente unha cousa, e que falar de Ourense é falar de excelencia. E, polo tanto, do meu punto de vista, esa idea que leva flotando no ar durante algúns anos, creo que se ten que estas xornadas poden ser un punto de partida para facer a realidade, e a creación da marca Ourense. Estou convencido de que ese é o camiño. E, en último lugar, pois, evidentemente, levando xa un pouco a sardiña a miña parcela, teño que dicir que, bueno, xa o dicía Otero Pedrallo, que o viño é un xenial creador de metáforas. E hoxe creo que, evidentemente, o viño, sin menospreciar outros produtos, evidentemente, pero sí que o viño, pola súa potencia, pola súa ligazón ao territorio, porque expresa, quizáis mellor que outros produtos, non vou dicir que todos, pero que outros produtos, o que realmente é un territorio. Creo que Ourense é pola facturación, por suposto. Ourense debe de entender que debe de vender viño, pero que o viño tamén está perfectamente colocado para vender Ourense. E o valor é moito alto? E iso precisamente vai no sentido do que decía antes. Bueno, falar de viño ineludiblemente pasa por falar da denominación de orixe máis antigua de Galicia e unha das 13 máis antiguas de España. E iso significa falar de Ribeiro. Que estamos falando cando falamos de Ribeiro? Pois a mí gustame falar dun concepto, non sei se sería académicamente aceptado ou non, pero a min vale. Estamos falando dunha enocomarca, é dicir, un territorio que históricamente fai viño, que históricamente vive do viño, e que ademais todo, e donde ese viño é o seu motor económico fundamental. E falar disto, evidentemente, é falar do Ribeiro. Hai 6 vectores para min que definen perfectamente este territorio, que son as persoas, que é o propio territorio, a súa paisaxe, a súa historia, a tradición,
o patrimonio e, por suposto, o viño. É un territorio no que, evidentemente, como acabo de decir, o viño constitúe todo o seu motor económico. Aínda, a pesar dos tempos, aínda constitúe o seu motor económico. Pero máis calá que todo isto, o Ribeiro é moito máis que isto. O Ribeiro, como dicía antes, é patrimonio. Somos o territorio onde concentramos o patrimonio arquitectónico ligado ao viño máis importante da Península Ibérica. E isto non o di o presidente, isto o leeu o presidente de alguén que sabe máis que ele. Pero, ademais, temos que decir que, si é certo, dice ben que Ourense é a gran provincia termal de España, non hai que esquecer que a verdadeira potencia, mellor dito, se falamos en termos aristotélicos, sería xa o gran acto termal desa provincia máis termal de España é o Ribeiro, en instalacións, número de plazas, etc. E logo, evidentemente, o que me trae aquí, que son os viños. Evidentemente, estamos falando dos viños blancos considerados no grupo, por decir unha cousa, dos millores viños blancos do mundo. Distribución, estamos falando, si falamos de territorio, evidentemente estamos falando dunha comarca que está comprendida entre tres grandes vales, o Val do Miño, o Val do Avia e o Val da Arnoia. Son 14 concellos, dos cuales uns completos e outros non. Importante, está colocado no borde noroccidental da provincia de Ourense. E poña aí en cuestión que unha cousa que se descoñece, que o Ribeiro ten un microclima moi particular, así como outras denominacións de orixen irmás, como Rías Baixas, incluso Ribeira Sacra, incluso Valdeorras, poderíamos falar, Eugenia, non me deixes moi mal, poderíamos falar que teñen unha moi marcada influencia atlántica. Fala dun territorio de viño, pero falaba dun territorio de historia, falaba dun patrimonio importante. Evidentemente, isto é así. Mira, eu cheguei á estación de viticultura Enoloxía Galicia, a miña querida e sempre agradecida e Vega, hai algo máis de 7 anos. A partir dese momento, como digo sempre, daría para un programa de Iker Jiménez, porque evidentemente eu viña de outros mundos. A base de ir a congresos con na Rioja, en Andalucía e tal e cual, sempre cando falaba de historia. Todo o mundo falaba de historia. Claro. Dicía, vale, pois moi ben. Hasta que chegue o Ribeiro e entendín perfectamente isto. É dicir, e a miña conclusión foi que unha cousa é falar de historia e outra cousa ter historia. Cal é o tránsito dun a outro? Pois, sencillamente, poder documentala. Evidentemente, todos temos historias, algúns contan historias, pero solamente aquelo que é basicamente documentado, eso é a historia. E o Ribeiro, neste sentido, sí que ten historia. Poño aí algúns datos para que non os vou aburrir demasiado, sobre todo porque, bueno, creo que ler non sería como moi profesional pola miña parte, pero algúns datos teñen aí. Hai miles de anos que se fai viño no Ribeiro. O lagar oficialmente datado máis antigo de Galicia está en Santa Lucía, en Astariz, no concello de Castelo de Miño, abandonado no primeiro século despois de Cristo. E logo, evidentemente, Roma estivo aquí, como estuvo en Valdeorras, e aquí, evidentemente, aparte de chantar aquela águia que tanto tal, tamén nos deixou os bacelos, como dixo ali. A primeira gran época de esplendor foi, como ven ustedes aí, entre os séculos 9 e 13, sobre todo para algúns ahora que está tan en cuestión determinadas cousas como a Igrexa, evidentemente é un exemplo de que a Igrexa tamén fixo cousas boas, e unha delas foi a reintroducción da viticultura no Ribeiro. Estamos falando, nomeadamente, do Mosteiro de San Clodio. E a época de esplendor de verdade do Ribeiro veu entre metade do século XV e final do século XVIII. E hasta tal punto o Ribeiro constituíu un dos motores económicos de Galicia, que o seu... Vamos dar dous datos. O primeiro, existía xa un traxecto que estaba, digamos que normalizado, que era
o que hoxe nos coñecemos na ruta do viño como o camiño do viño, como o camiño dos arrieiros. Se levaba, eran persoas que levaban o Muñoz Ribeiro cara a Santiago de Compostela, cara a Pontevedra, de Pontevedra ao Porto de Marín para a súa internacionalización, cuestión que me leva a outro dato importante. O primeiro viño galego que se internacionalizou foi o viño do Ribeiro. Insisto, todo isto documentado. E hasta tal punto era un produto codiciado, era un produto que se pagaba, que o propio Concello de Ribadavia sacou unhas normas que están consideradas pola Organización Mundial da Propiedade Intelectual como a protohistoria do que sería un pliego de condicións. E este documento, que consta de teño que facer sempre contas, de 1597, aínda que sei que vai a sair a luz probablemente en non moito tempo outro documento anterior no mesmo sentido, regulaba todo. Regulaba o que hoxe regula un pliego de condicións, cunha excepción que ademais incluía un regulamento sancionador, cosa que hoxe un pliego de condicións, tío, sabes, que non regula. Bueno, ben, evidentemente, isto é o que fai un pouco a xustificación de que o Ribeiro, cando falemos de Galicia, falamos de Ribeiro, e cando falamos de Ribeiro, falamos de Galicia. A min gustame decir sempre que Ribeiro foi durante moitos séculos o gran viño nacional de Galicia. E isto son un pouco presentarlle esas tipoloxías de viños do Ribeiro, son 5 categorías. Poderíamos decir que estaría o que se chamaría o Ribeiro Castes, feito sempre co 100% de variedades que nos chamamos autóctonas. Os técnicos din que son variedades de cultivo tradicional en Galicia. É dicir, falamos de trixadura, falamos de albariño, etc. Pero a nosa raíña é a que eu chamo sempre a muller do pelo cobrizo, que é a trixadura. Están despois o Ribeiro en barrica, o espumoso, que acabamos de, por certo, nos lo acaban de recoñecer xa oficialmente, por fin, despois de anos e anos, para que logo falemos da administración en Galicia, Europa, os escumosos, dos que xa temos unha marca que está amparada oficialmente. E logo esa gran xoia enolóxica, a que eu lle teño un gran cariño por varios motivos. Primeiro, porque me encanta, e segundo, porque representa o que lles veño dicindo hasta ahora, representa a historia. O tostado é historia nun botello. Se trata de un viño naturalmente doce, que se obtén por a pacificación de uvas, nomeadamente da treixadura. E que ten que pasar unha serie de procesos como un secado, sempre natural, nunca artificial, unha maduración en barrica e unha maduración en botella cuxas normas establecen mínimas o Consello Regulador. E digo que é unha xoia etnolóxica e unha xoia histórica. Continua tudo igual, certo? Entre outras cousas... Eu estive agora a falar, estão a ouvir? Sim, estou a ouvi-lo. Eu estive agora a falar com a Rocio e ela basicamente está a sugerir que nós ouvimos o evento através do YouTube, assistimos através do YouTube e como eles neste momento nos conseguem ouvir através desta sala, no momento em que falarmos, vamos falar... cifras que é obrigado a poñelas. Neste momento o Ribeiro, insisto, como todo o mundo rural galego, ouviram? Conseguiram ouvir? Não, de repente caiu a chamada. Alguém porque devemos estar a ser ouvidos. É un proceso que opera dende hai unhas décadas para aquí. O Ribeiro non é alleo a todo este proceso, a este problema. Ademais, como acontece no Ribeiro, que sempre nos gusta diferenciarnos moitísimo en todo o que facemos, un problema engadido. O Ribeiro está migrando, a terra productiva está diminuindo. Si é certo que operan uns procesos comuns ao resto do rural galego, despoboamento, as xubilacións, como dato, vou dar que a idade media dos nosos viticultores está por riba dos 65 anos, cuidado, idade media, e ademais tamén, evidentemente, algúns abandonos por falta de rentabilidade. Isto hai que ter en conta que o Ribeiro é o rei do minifundismo.
válgalles un dato, e é que en case 1.300 hectáreas temos máis de 20.000 parcelas. Ben, pero no Ribeiro opera outro perversamente, opera outro mecanismo, que é que ademais a terra fica inmobilizada. E fica inmobilizada non porque non haxa que na quere traballar, senón porque non existe de alguna maneira esa cultura, ou non está tan arraigada esa cultura de ceder, de alugar ou de vender. E iso é un problema importante porque, a ver, eu, cando cometeron o erro de nomearme presidente do Ribeiro, atopeime cunha irrealidade das cousas. Esa irrealidade das cousas decía que no Ribeiro, no que o Consello Regulador, estaban rexistrados e inscritos máis de 5.700 viticultores e que tiñamos 2.320 hectáreas, insisto, inscritas, polo tanto amparadas e productivas. Levamos 3 anos facendo un esforzo económico importante en cuanto a poñer en marcha unha actualización dese registro vitícola. Evidentemente, a Administración hai 25 anos que non o fai e tiñamos que facelo nós. Sobre todo porque sabíamos que esa radiografía que estábamos vendo non era a radiografía do noso pulmón. E necesitábamos que alguén nos fixera esa radiografía e ver realmente como están os nosos propios pulmóns de verdade. Hoxe, no ano daquelas 2018. E a realidade é que hoxe, a cifra de hoxe, non chegamos a 1.700 viticultores reais inscritos e non chegamos xa, estamos xa por baixo das 1.300 hectáreas reais inscritas productivas. 2.320, menos de 1.300. Máis de 5.700 viticultores, menos de 1.700 viticultores. Que está pasando? Isto é un dos problemas que tuvo Ribeiro nos últimos anos, máis alá de determinados episodios históricos negros, que non quero lembrar, e que é unha eiva que temos que superar. O día 8 de febreiro deste maldito ano 2020, denantes que chegaran os idos de marzo, presentamos públicamente un estudio socioeconómico e estratégico, por certo, financiado pola Diputación Provincial de Ourense na súa integridade, donde un equipo de expertos universitarios, 10 mestres das 3 universidades galegas, nos fixeron esa radiografía. E nesa radiografía, pois evidentemente, todo aquilo que eu e o meu equipo intuíamos derivado dos datos que nos iban chegando, pois evidentemente se puxo, como se adoita dicir nestes casos, negro sobre branco. E a situación é, digamos que, perigosa, porque evidentemente temos problemas, evidentemente a xente, de alguna maneira, como lle decía antes, deixa actividade, ou se xubila ou morre, non hai unha remuda xeracional, pero ademais é importantísimo que existe esa inmovilización de terra. E o Ribeiro neste momento precisa medidas que lle permitan mobilizar esa terra. E evidentemente isto é o reto que este presidente ten para o ano 2021. Mais alá, evidentemente non estou disposto a agardar polo auxilio de quen debera de poñer as ferramentas necesarias encima da mesa. Eu entendo que os consellos reguladores, como organismos intermedios que son, podería falar dunha confederación de empresarios, creo que temos que chegar a un momento donde, ademais, moito máis xustificado coa situación que estamos vivindo e o que vamos a vivir, a crise social, a crise económica, a crise incluso psicolóxica que se vai xerar de toda esta maldita festa dun ARN mensaxeiro, de acordo? Creo que os organismos intermedios, insisto, temos moito que decir e temos moito que facer como verdadeiros axentes coexionadores dos territorios nos que xestionamos e para facilitar o equilibrio territorial. Eu teño moi claro. Por iso decía que no 2021 vamos a impulsar unha serie de medidas para intentar mobilizar esa terra
xa anunciei hai unhas semanas na prensa, vamos a facer un catálogo de terras abandonadas, de viñedos abandonados, incluso de zonas en Mancomún, donde os alcaldes, algún deles xa anunciou públicamente, poñan a disposición das adegas territorios aptos e con aptitudes para ser plantado viñedo e que requerirán do seu cambio de uso por parte da Consellería do Medio Rural. O Ribeiro non pode agardar máis. Non pode agardar máis. O Ribeiro necesita terra xa. E hai que ter en conta que necesita plantar hoxe xa para que unha viña empece a ser productiva un pouco a partir do cuarto, quinto ano. Non pode agardar 4 ou 5 anos a buscar terras, porque hai que sumarlle todo eso. En 10 anos o Ribeiro podemos estar falando de que, bueno, pues evidentemente está totalmente desaparecido respecto ao modelo que hoxe coñecemos. E o Ribeiro non se pode permitir eso. Por qué? O acabo de dicir na introducción, por eso recalquei. Porque o Ribeiro, porque o viño é o motor económico desta enocomarca. Porque detrás do viño hai persoas. Porque detrás do viño hai capitais investidos. Porque detrás do viño hai moitos proxectos e ilusións de vida. E non é xusto que neste momento a xente non vexa un horizonte claro. E creo que as administracións, en este caso, quen lle está falando como representante dun organismo intermedio, que sí ten cousas que decir, evidentemente, teñen que coller o toro, como se adoita decir nestes casos, o toro polos cornos, e o que vamos a intentar facer. Quanto ao mercado, pois, bueno, non sei como vou de tempo. Vale. Algúns datos, bueno, evidentemente saben ustedes que, bueno, pues, oficialmente, en estes momentos hai 109 adegas que están amparadas, inscritas no Consello Regulador. Realmente as cifras van a diminuir, posiblemente por debaixo de 100. E son tres grandes tipoloxías as que temos. Temos as cooperativas, temos as adegas, chamémoslle de tamaño medio, e depois temos unha figura senlleira, outra máis do Ribeiro respecto ao resto de Galicia e ao resto de España, que se chama os colliteiros, que son unhas figuras que son pequenas adegas que teñen ademais dúas limitacións respecto ao que sería a adega en sí, que sería, solo poden transformar uva propia, polo tanto non poden mercar uva, e segundo, poden producir un máximo de 60.000 litros. A nosa produción neste momento do Ribeiro é, redondeando, punto arriba, punto abaixo, pois sobre un 90% viños blancos, un 9% viños tintos, que, por certo, vai a ser a gran sorpresa que o Ribeiro lle ten reservado ao mercado nos próximos anos, e podemos falar máis menos dun 1%, aínda que queda un pouco longo esta porcentaxe, se falamos en termos de tostado e en termos de espumosos. Ben, como dato indicativo, é que no ano 2019 o Consello Regulador vendeu, como queiran vostedes, case 11 millóns de precintas, e en cuanto á comercialización, lévase o 65% na carne oreca, restauración, bares, etc., e un 35% na carne de alimentación. Precisamente, eses datos xunguidos coa nosa gran debilidade a nivel comercial, que é a fenda digital que temos. É algo que nesa exposición dese traballo que antes aludía, que nos financiou a Diputación, se puxo. E non chegou a un mes para que o virus puxera en evidencia algo que estaba dito aí. Tiñamos unha fenda digital fundamental. Tiñamos os ovos colocados en moi poucos cestos. A internacionalización do Ribeiro hai que potenciala, e a fenda digital hai que loitar contra ela. Falaba aí fora con un amigo e dicía, bueno, esas webinares, hai que ter en conta unha cousa. Sufrimos unha crisis de valores, sufrimos unha crisis de principios en cuanto a sociedade. Vamos a sufrir un problema económico importante. Pero de todo isto temos que aprender. E vai haber cousas
que viñeron para ficar con nós. Unhas que non nos van gustar, pero outras que temos que aproveitalas como un campo de oportunidades. E unha delas é precisamente a utilización das TICs, das novas tecnoloxías para a venda. Creo que o compañero antes da exposición magistral da castaña, cos que, por certo, temos colaborado en un evento do Ribeiro, e o dixo. Creo que isto é importante en unha provincia como Ourense, donde falamos de excelencia, vai a ser fundamental ter unha boa plataforma de comercialización dos nosos produtos de calidade. E, ademais, concienciar as propias empresas de que teñen que ter uns mínimos de investimentos para, evidentemente, as ventas online. En cuanto ao reparto do noso mercado, aproximadamente redondeando un 70% España, o noso gran mercado natural en Galicia, o un 20% en España, e máis menos redondeando, bascula un pouco segundo os anos, un 10% a internacionalización. Bueno, en cuanto a internacionalización en sí, como decía antes, nun exercicio de nacionalismo ribeirán, pero que ademais é certo, o Ribeiro foi o primeiro viño galego que se internacionalizou. Xa foi con Colón alá coas súas aventuras das Tres Carabelas e, ademais, como lles explicaba antes, polo camiño dos arrieiros, Marín, vía Marín, iba ao Reino Unido, está documentado que o viño iba para Asturias, para o País Vasco, vía marítima e para o Reino Unido. Como decía antes, se internaliza ao redor, máis menos do 10% da produción, e as principais zonas de destino neste momento son o Reino Unido e Centro Europa, no que é o vello continente, e en outras zonas estamos presentes prácticamente en máis zonas do mundo, pero digamos onde quizáis dunha maneira máis emerxente estaríamos falando de Asia, China, Japón, Sudamérica e os Estados Unidos. No punto de emprendemento, evidentemente, como todo consello regulador, un produtor ten que estar inscrito no registro oficial dese consello regulador e, ademais, ten que cumprir unha serie de normas que xa veñen dadas de Medio Rural de Sanidade e, ademais, cumprir non solamente con o noso pliego de condicións, sino, ademais, agora que, por fin, despois de anos, intentando conseguimos que foi evidentemente as normas que emanan do noso manual de calidade acreditado pola ENAC. En cuanto a innovación, evidentemente estáse traballando cada vez máis en adegas, en técnicas de elaboración e crioalmacenación e tamén uso racional de fertilizantes e fitosanitarios, cuestión que ademais é importante no futuro, sobre todo cando a nova PAC vai a facer unha aposta, ahora sí, decidida e real, e non solamente como un eslogan, pola sostenibilidade e polo respeto ao medio ambiente, e isto vai a ser fundamental. E non no Ribeiro, en todas as denominacións de orixen vitivinícolas en todo o mundo rural, En cuanto a algúns proxectos de innovación que podemos estar levando en este caso, sí é certo que falo de Ferviña, falo de, por exemplo, pero, a ver, nestes momentos tamén, teño que dicir que pola miña faceta poliédrica nestes momentos, tamén son proxectos que están liderados de alguna maneira dende a estación de viticultura e que non implican só o Ribeiro, hai algúns que implican só, pero que están, Ferviña, por exemplo, están adegas. Pero, por poñer algún exemplo por onde poden ir os tiros. Sí que me parece moi interesante cara ao futuro a aplicación da tecnoloxía dron ao control dos cultivos. Outro día, precisamente, e agora falo como director de Vega, tuve unha reunión con unha empresa que me quería plantexar un proxecto piloto que de sair ben, decir, en cuanto aos seus resultados, pode ser un bombazo, porque, evidentemente, de gastar nunha hectárea, non sei, 100, 200, 300 litros de caldo de fitosanitario, podemos estar falando que ese proxecto ten plantexado gastar non máis de 20. Menos custos e, ademais, evidentemente, con explicación de menos agresión ao noso entorno. Xa lles falarei do que sae. Quanto á economía circular, que eu creo que, evidentemente, como o resto das denominacións de orixen, as nosas adegas destinan xa a meirande parte delas o bagazo para as destilerías de aguardente
E en estes momentos hai dos proxectos que me parecen moi interesantes en cuanto a innovación e economía circular, que aínda que evidentemente non se pode dicir que están dentro do que é a denominación de orixe, sino na comarca, pero si teñen que ver tangencialmente con nós. Sería unha empresa Vinagres do Ribeiro SL, do meu amigo Xoan Pablo, que está apostando por vinagres al barro, son vinagres feitos evidentemente de calidade e aromatizados. E creo que ademais é unha moi boa aposta, é unha cuestión que eu en tempos de excedentes de viño evidentemente creo que a produción de vinagres é unha posibilidade con dúas liñas, unha liña como leva Xoan Pablo de vinagres de alto valor engadido e outra incluso, evidentemente, de vinagres de menos valor engadido, pero para a industria conservera, que, lembremos, escabeches, etc., necesitan desa materia prima. E logo hai unha iniciativa que, ademais, eu teño moito cariño porque, aparte de levar xa moitos recoñecementos, tanto a nivel de Galicia como a nivel ministerial, son dúas mulleres do Ribeiro que apostaron por quedar ali e por traballar con recursos endóxenos. E o que fan é Levin Red, que o que fan é cosmética, utilizando viño do Ribeiro para a súa elaboración. Non sei como estou de tempo máis menos. Bueno, pois eu espero non haberlles dado moito coñazo, espero que leve unha idea un pouquiño, simplemente un pouquiño achegada o que é a realidade do Ribeiro, pero sobre todo a mí me gustaría incidir en algo que dixen desde o principio. Creo que Ourense, e ademais digo de verdad, Ourense sigue tendo moitísimas posibilidades. Creo que dende os organismos intermedios, insisto, consellos reguladores, castaña, viños, mel, todos os que teñan presencia no territorio, creo que somos axentes que estamos cualificados perfectamente polo coñecemento que temos debido a achegados que estamos á realidade das cousas para ser esa espita que impulse proxectos. Creo que a Diputación e o Norde, teño que dicilo, a mí non me doen prendas en recoñecelo, están facendo unha gran aposta pola provincia, pero insisto, Ourense ten que deixar de ser a cincenta de Galicia, necesita que seña a verdad, que se faga a realidade o do equilibrio territorial. Porque, evidentemente, de non sermos así, e os datos os temos, e o que queira pensar que decir isto é cometer pecado contra a Santa Madre Iglesia está trabucado e é facerse trampas ao solitario. Somos unha provincia cada día máis avellentada. Eu sempre dicía, medio en broma, medio en serio, que o futuro da provincia de Ourense era ser o gran xeriático de Galicia. Pois eu non quero eso para a miña terra. Por eso sí entendo que tanto a nivel das administración autonómica, administración central, incluso a nivel europeo, teñen que tomar conciencia de que Ourense e os territorios que espallados por a xeografía nacional europea se poidan, digamos que, homologar a este, non poden seguir sendo as cincentas. Evidentemente, un peso, un euro investido no centro de Vigo, políticamente é moito máis rentable que un euro investido na plaza de Leiro. Pero creo que os criterios deben de empezar a ser criterios de persoas e deixar de ser outro tipo de criterios. E con isto calo, por se acaso provoco algún conflito internacional. Moitísimas gracias por aturarme. Perfecto.